A violencia de xénero é un problema de saúde moi grave que afecta a moitísimas mulleres, pero non só afecta a elas, afecta tamén aos seus fillos e fillas, ás familias, afecta a sociedade no seu conxunto. Esta é a máxima expresión de desigualdade e, por tanto, hai violencia contra a mitade da población. Non só é un problema de saúde, sino que é un problema tamén de dereitos humanos e de liberdade. Estamos privando de liberdade a mitade da población. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta. Todas as mulleres teñen dereito a vivir en liberdade. Isto é importantísimo. Os profesionais da saúde somos profesionais cercanos á población e, por tanto, somos os profesionais indicados para a intervención en este grave problema de saúde. E dentro dos profesionais da saúde, os traballadores sociais. É un problema que, ademais de ser tan grave, está infradiagnosticado. É dicir que todos os profesionais temos que ser especialmente sensibles a este problema, formarnos e ser capaz de facer esa atención desde esa perspectiva biopsicosocial, sin quedarnos superficialmente nos síntomas, ser capaces de profundizar e abordar para ser capaces de detectar e axudar a tantas mulleres, os seus fillos e as súas fillas que sofren violencia de xénero.